Bueno, bos días. Estamos aquí na presentación da primeira edición da carreira Nestlé Clásica Gandeira de Santa Comba. É unha aposta por mezclar un evento deportivo, é un tema que nos atañe a todos e que vivimos deso, que é aquí no rural, que é o leite e o gando. E nada, hoxe quería presentarvos esta María Pose, que é a alcaldesa de Santa Comba, Edis Estevez, que é o responsable de Congres de Nestlé, e Ezequiel Mosquera, que ele vai vos explicar un poquinho como é a carreira, e nada máis, paso a palabra a Ezequiel. Por a miña parte, o único que podo salientar é que o que se buscaba de alguma maneira era facer algo singular. Non é ningún percorrido máis duro, nin é ningún cross, ningún trail. Simplemente é certo que alterna terra, asfalto, é unha explotación gandeira que é un pouco que nós desde Nespós, hai tanta oferta que hai, de tantas probas que hai, é certo que hoxe en día hai que buscar un pouco a originalidade, non? A originalidade desta proba é evidente, non? Está na boca de todos, de propios e de extraños, polo autóctono do percorrido, polo temático da proba, porque é unha proba temática, por chamarle de alguma maneira, porque os participantes van ter a oportunidade de disfrutar dun trazado inédito, como inédita a presentación este escenario, e, bueno, quizá, coido que vai a ser a primeira pedra dunha carreira que con total seguridade se vai a consolidar, porque ten ese aliciente que outras non teñen, non? Simplemente hai que traballala e darlle continuidade e bueno, con marcas neste caso como Nestlé que se arrima ao proxecto e bueno, co esforzo do Concello por sacar adiante unha carreira en Santa Comba con este trasfondo gandeiro detrás, eu creo que hai moito percorrido esta prova. Por a miña parte, é un pouco que vos teño que comentar, aparte de que me encanta o proxecto. Bueno, desde o punto de vista de Nestlé, a verdad que Nestlé non suele patrocinar este tipo de eventos, pero que este evento, como dixo Ezequiel, é moi original, e a verdade é que cunha marca como é da lechera, que se vincula claramente co mundo rural, pois non podíamos deixar de estar aquí. Os nosos gandeiros foron os que nos pediron que participáramos neste evento e a verdade é que nos sentimos moi contentos. Pensamos que é unha proba que une o mundo rural, que visibiliza o mundo rural e que é moi importante, sobre todo na sociedade que vivimos, e para nós eso tamén é importante porque a nosa marca, como decía, se vincula co mundo rural. Moito máis non teño que dicir. Damos as gracias ao Concello e a Ezequiel por contar con nós, por pensar en nós, porque cando se nos propuxo a idea, a verdade é que nos sorprendeu, pero nos agradou moito e esperemos que se poda continuar no futuro. Bos días. En primeiro lugar, agradecer a miña concelleira por ter esta gran idea de iniciar con esta primeira carreira de Santa Comba, xunto con Ezequiel, por darnos esa idea de que xa que somos unha comarca evidentemente gandeira, gracias que temos a suerte de que temos xente xoven que se está incorporando a este mundo, nada mellor que acercar o deporte a nosa economía básica, que é a gandería. Somos un concello eminentemente gandeiro e o que queremos é acercar a gandería como unha forma máis de vida. Como nos decía fai un momentiño que Ezequiel, en Francia e no resto de Europa os gandeiros están na élite da sociedade. Como tamén os nosos gandeiros de Santa Comba son de élite, por iso acercámonos a estes outros tipos de vida, como é o deporte, para fomentar e para ver que é unha forma moi bonita de vida a da gandería e, por suposto, que a nosa base de economía. Este é o punto de partida dunha carreira que esperamos que se manteña no
no tempo e, como non, pois basada sobre todo no noso entorno e nada menos que na gandería. Darlle gracias tamén a Nestlé porque fomos a falar con eles e non dudaron en participar neste evento. Sin máis, esperemos que as inclemencias meteorológicas non nos acompañen, sino que os partes meteorológicos din que vamos a ter un bo domingo, esperemos que sí, sobre todo pola salud de nosos participantes, porque querades ou non, por desgracia, que chove moito, pero bueno, tamén non fai falta agua. E sin máis, invitaros, os que todavía non vos inscribichedes, a que participedes, que estamos a punto de rematar no plazo de inscripcións, que eu creo que vai ser unha experiencia moi bonita, en donde, aparte de participar, vades a poder conocer de primeira man pois, o noso concello, que temos moito patrimonio natural por descubrir e que vos invito a conocer. Moitísimas gracias a todos e, como non, aos que van a participar e que teñamos unha boa carreira. Moitísimas gracias, bons días.